Que tal? Nun Sin Tres comezamos unha nova edición de Orixe e Calidade na que hoxe haberá o COP para facer seguimento do estado das vides. Tamén afundaremos en que consiste unha auditoría a viñedos e adegas e coñeceremos un servizo de exportación especialmente dirixido a pequenas adegas. Comezamos. Cuando estamos solos. Cuando nos juntamos. Cuando gana nuestro equipo. Cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira. Fertimón recomenda Armetil 50, o funxicida que protexe a viña dende o inicio. Armetil 50, o sistémico con maior rapidez de acción e poder curativo. Armetil 50, o funxicida adaptado ás nosas condicións climáticas. Armetil 50, olvídese do tempo. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Ridomil Gold Combi, funxicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe incluso os crecementos posteriores. Ven en bolsas hidrosolubles e non hai que medir nin pesar. Es un producto de Singenta. Para máis información, diríxase aos nosos distribuidores ou a seu proveedor habitual. A baixada de temperaturas desta semana ralentizou o avance do mildiu, pero aínda así hai que seguir aplicando os tratamentos fitosanitarios correspondentes para loitar contra este fungo. A recomendación optar por produtos sistémicos e penetrantes e tentar que a próxima aplicación coincida estes días que entra un anticiclón nas Rías Baixas. No Rosal sempre levamos unha semana de adianto, co cual ali vamos a facer o tercer tratamento e aquí faremos o segundo tratamento. Entre hoxe a tarde e posiblemente o viernes, o sea, todavía non topamos ninguna mancha, pero sí que xa apareceu en algunha finca. É interesante, houve unha baixada de temperaturas que da semana pasada que de alguna maneira ralentiza o avance do mildio e agora sí que convén dar algún tratamento xa porque hai moito calor, vai haber moito calor. E a humedad, pois, temos moitísima. Entón, eu recomendaría que a partir de hoxe, mañán pasado, este fin de semana se dá ese segundo tratamento, neste caso. Malia este bo tempo que nos agarda para os vindeiros días, os viticultores non deben baixar a garda xa que lucirá o sol, sí, pero as temperaturas manteránse en valores moi suaves. Segue habendo condicións, por tanto, para a proliferación do mildiu. Esa humedad xa temos, esta terra, e despois a temperatura van a ser suave, bueno, 20 e tantos grados que son suaves, pero son altas, ¿no? O sea, para que se paralice o mildiu polo tema, tiña que pasar de 30 grados, o sea que humedad, temperatura, o sea, riesgo e tratamento, ser oportunos. Complemento ao tratamento en vides sería realizar algunha intervención no solo, non para eliminar a erva, pero sí para manter controlada a coberta vexetal e evitar unha maior acumulación de humidade. Bueno, claro, cada un ten que escoller o seu sistema de mantenimento do suelo, hai que utilizar herbicida, nos mantemos un manto vegetal, xa durante o inverno temos que facer algunha labor para producir aireación do terreno, mineralización, entonces neste momento, pues, manejamos unha desbrozadora para, xa se vea máis que houve moita humedad, se vea moito desarrollo nas ervas, e iso é porque hai humedade de temperatura, e despois vamos a pasar un intercepas para que, bueno, pues, que se traballo que é xusto pegado aos postes, ¿no?
xa se aproveitou tamén na pasada anterior para destruir os sarmentos que deixaron da poda. Bueno, cada maestrillo ten o seu librillo, cada bodega escolle un sistema de mantenimento do suelo, non sei, neste caso sería un manto vegetal. Polo tanto, estes días a prioridade será estar pendentes da aparición de algunha nova mancha de aceite sintomática de mildiu e aplicar os tratamentos correspondentes para tallalo. No actual estado da vide, é recomendable protexer os viñedos contra o mildeo cun fungicida sistémico que protexe incluso os crecementos posteriores ao tratamento. Así mesmo, hai que protexer contra o idio e os posibles ataques de acariose. É un consello de Singenta. Para máis información, diríxase aos nosos distribuidores ou a seu proveedor habitual. Fronte ao sistema tradicional no que os consellos reguladores actuaban mediante inspeccións en vendima e adegas, actualmente a tendencia é realizar auditorías aos produtores inscritos, é dicir, facer unha revisión completa do funcionamento da adega ou das prácticas levadas a cabo polo viticultor. O habitual é que as adegas sexan sometidas a un exame ao ano. No caso dos viticultores, os controis poden ser máis alonxados no tempo. A tendencia é facer unha auditoría anual a cada adega. É dicir que o 100% das adegas normalmente se visitarían facendo auditorías cada ano e unha parte dos viticultores tamén serían auditados. Auditar quere decir, ao final, facer unha revisión completa do funcionamento dese operador, de que ese adegueiro ou ese viticultor está cumplindo as normas e que ten documentación que, de alguna maneira, garante ou dá confianza de que efectivamente está facendo as cousas correctamente. Cada Consello Regulador ten establecidos uns parámetros que debe examinar o auditor para corroborar que o operador está a cumprir o prego de condicións e o manual de calidade. O auditor o que leva é o que suele chamar un checklist, é un papel no que van apuntadas unha serie de ítems, de distintos aspectos que se deben ir comprobando, que son todos aqueles que están vinculados ao cumprimento do regulamento e do prego de condicións da denominación de orixe. Pois, como se leva o apunte de entrada de uva, como se rexistran todos os datos, como se van, digamos, anotando todo o que ten que ver cos procesos de elaboración, os tratamentos que se lle dan ao viño, as trasfegas, as entradas e salidas de produto, toda a trazabilidade. Todos eses aspectos que están vinculados coa produción e a elaboración do viño e a comercialización son os que ten que ir comprobando o auditor que fai unha revisión exhaustiva de todas aquelas normas da denominación que poden ser comprobadas nesa visita. Os exames que se realizan aos viticultores adoitan ser máis sinxelos. O que hai que comprobar é que as parcelas están sendo cultivadas, é dicir, que non foron abandonadas, que as dimensións son as declaradas, que a densidade de plantación é a que está declarada, está dentro dos límites que marca o regulamento, que os sistemas de poda e conducción pois son os permitidos, e poderá comprobarse tamén os tratamentos que está dando, que sean legais, pero, bueno, evidentemente, as normas ás que están sometidos os viticultores son menos amplias, digamos, é máis fácil de comprobar que as que se aplican ás adegas. Por eso tamén aos viticultores o normal é que cada ano se revisen só unha pequena parte da totalidade. Sen embargo, as adegas o normal será visitalas a todos os anos. Rematada a visita do auditor á adega ou ás explotacións, este elabora un informe no que se detalla o nivel de cumprimento da normativa por parte dos produtores e os posibles erros de funcionamento que se detecten. Neste caso, trasladarase comunicación ao produtor para que intente subsanalos. Normalmente da auditoría o que sale un informe, o informe de auditoría, no que normalmente pode haber algunha non conformidade, pode ser leve ou grave, que se lle pon en coñecemento do interesado. Esas non conformidades son irregularidades maiores ou menores do que se revisou e se lle dá un prazo ao interesado para que faga as súas alegacións e que aporte pois as medidas correctivas que pensa aplicar en relación con esas non conformidades. E en base a esas
esas medidas correctivas teñen que envialas ao interesado ao Consello Regulador e ten que avalialas, é dicir, ver si con esas medidas que propón o interesado, digamos que queda solventada a non conformidade. E se é así, pois quedaría pechado o expediente e na auditoría que corresponda ao ano seguinte farase seguimento de como se foron, pois, digamos, solventados os problemas que se apreciaron na visita anterior. Todos os procesos de certificación e de avaliación da calidade son procesos de mellora continua. O que se pretende é non tanto buscar os defectos na forma de actuar de cada un para castigar, senón poñelos de manifesto ao interesado para que el mesmo reflexione e el comprobe que é o que debería facer para evitar ese problema e comprobar que posteriormente eso está arranxado, non? Son os procesos que chaman de mellora continua, é dicir, se supón que máis que castigar ao que está facendo as cousas mal, o que se trata é de que el mesmo se dé conta e corrixa e comprobar que efectivamente cada vez, cada ano, as cousas se van facendo mellor. En principio, un Consello Regulador como de Rías Baixas só pode instar á corrección das malas prácticas. Non ten potestade para impoñer sancións de tipo económico. Isto corresponderá á Administración, neste caso á Xunta, en aplicación da Lei do Viño, que imporá a multa económica indicada segundo a infracción estea cualificada como leve, grave ou moi grave. Dentro do proceso de certificación de calidade, se non están de acordo, aínda hai pois unha instancia superior dentro do propio sistema de calidade do Consello Regulador, na que o interesado pode apelar a esa outra instancia por falta de acordo coa primeira instancia, digamos. E isto, digamos, dentro do proceso de implantación do sistema de calidade, pero aparte hai o que é o procedimento administrativo sancionador, é dicir, se a irregularidade pode ser motivo de infracción e de sanción, o Consello Regulador tería que poñerlo en coñecemento da Administración para que a Administración iniciara un procedimento sancionador. Son, digamos, dúas cousas diferentes. O Consello Regulador actúa dentro do que é a certificación de produto, coa norma que, o sea, o seu reglamento, o seu prego de condicións e a norma internacional de funcionamento das entidades de certificación, non? Que agora é a norma 17.065, pero aparte está, ao final, unha denominación de orixe tamén é unha marca pública que está protegida polas leyes administrativas. Entonces, no momento en que haxa unha irregularidade que poderá ser motivo de unha sanción, o Consello Regulador tamén pois dá traslado desa irregularidade á Administración para que a Administración, digamos, sancione. A parte do procedimento sancionador, o Regulamento da DO Rías Baixas tamén permite, digamos, aplicar un réxime disciplinario que sería, digamos, que paralelamente á imposición dunha multa por parte da Administración, o propio Consello Regulador podería decidir, non é habitual, non temos precedentes, pero en caso de que fora un feito moi grave que de alguna forma estuvera desprestixiando a denominación de orixe, podía así decidir suspender durante un tempo a adega, o viticultor, como membro da denominación de orixe. A multa pode oscilar entre os máis de 30.000 euros, as máis graves, e os 3.000 as de carácter leve, as máis habituais, as graves. Están tipificadas, non é só para a denominación de orixe de Rías Baixas, digamos que esa é unha lei que se aplica ao viño en xeral e en toda España, é dicir que hai todo un catálogo desde pequenas infraccións por un mal apunte en un libro hasta pois unha gran infracción que podía ser pois por introducir uvas de outras zonas ou, bueno, hai moitas distintas, digamos, irregularidades posibles. Pero non só o Consello Regulador de Rías Baixas actuará como órgano auditor certificador de superar o exame da ENAC, a Entidade Nacional de Acreditación. Tamén el mesmo, como organismo, deberá manterse ao día no cumprimento da normativa para non perder a categoría de auditor. O Consello Regulador é unha entidade certificadora que ten que pasar tamén o seu examen, e quen o examina é a Entidade Nacional de Acreditación, ENAC, que é a que ten que, ao final, decidir se o Consello Regulador está actuando conforme a norma que comentábamos antes. É dicir, é un examen, tamén o que fai ENAC é visitar ao Consello Regulador,
acompañar a algún técnico nunha auditoría que faga, ver como fan o seu traballo, ver como teñen todo documentado, como son os procedimentos e, en base a todo o que nese examen detecte a Entidade Nacional de Acreditación, pois tendrá o resultado, que esperemos que sea xa a acreditación do Consello Regulador. Que é o mismo caso, a mesma mecánica que o que comentábamos antes das auditorías do Consello a unha adega. ENAC ten que daríalle un certificado de conformidade ao Consello Regulador, que é dicir que o acredita como unha entidade que sabe facer o seu traballo de certificación, pero iso non é para sempre, é dicir, despois anualmente ENAC lles fará unha auditoría de seguimento para ir comprobando que as cousas se siguen facendo ben. Vale, pois perfecto. Eu penso que falamos de todo xa, non? Creo que sí. Se non boto Fertimón, perdo traballo e produción. Ramoncín, non te pases co purín! A modo! A miña terra abono como Dios manda. Complemento o purín con Fertimón e teño a mellor produción. E recorda, coas fórmulas específicas Fertimón, aforras cartos e abonas mellor. Este ano, Ramón, dalle Fertimón. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Vinetur acaba de lanzar Worldwide Wine Importers, un servizo externo de exportación dirixido a pequenas adegas para as que adoita resultar máis difícil acceder a mercados internacionais ou non dispoñer dunha infraestructura suficiente. A través desta plataforma, Vinetur pon en contacto directo os produtores españois cos maiores importadores de viño de todo o mundo a través de 3 pasos. Establece contactos comerciais con posibles clientes de calquera país en representación da adega. Para iso emprega a base de datos de clientes de Vinetur con máis de 7.000 contactos nos 5 continentes. Logo, Vinetur encárgase de pechar as vendas cos compradores, enviar mostras e, por último, xestionar a adquisición de novos importadores para ir ampliando as relacións comerciais. As adegas poderán dispoñer así dun mediador que se axuste ás súas características e necesidades e entrar na exportación sen partir de cero. Pontevedra acollerá o próximo ano o primeiro concurso de viños atlánticos. É un dos froitos que dou a visita que esta fin de semana realizaron a Rías Baixas técnicos europeos para avaliar a posibilidade de que a provincia acolla a edición do 2017 dun dos concursos mundiais de enoloxía con máis prestixio, o Concurso Mundial de Bruxelas. De feito, a convocatoria deste certame de viños atlánticos concíbese como a primeira fase para acceder a ese mundial. Segundo o presidente do concurso de Bruxelas, este de viños atlánticos nace coa fin de que Pontevedra, baixo a bandeira do Albariño, lidere un plan de captación de fondos europeos para promover xunto a outras comunidades autónomas un proxecto de turismo enolóxico sostible e gastronómico que consolide a dieta atlántica e os viños do Atlántico. Pero o experto europeo estas elaboracións que cualifica de emblemáticas non están o suficientemente potenciadas a nivel internacional, xa que dende fora existe a percepción de que os viños españois só están representados polos elaborados en Rioja, Ribera del Duero e a Mancha. As elaboracións que participarán no concurso de viños atlánticos procederán de Galicia, País Vasco, Andalucía, Canarias, Portugal e Francia. O consumo de bebidas espirituosas en España caeu durante o pasado ano un 8%. Así se recolle no informe económico do 2013 presentado pola Federación Española de Bebidas Espirituosas e o Ministerio de Agricultura. Segundo este documento, no 2013 comercializáronse en España 202 millóns de litros de bebidas espirituosas, un 8% menos que no 2012 e un 40% inferior que dende o inicio da crise. A maior baixada dese consumo douse no sector da hostalería e a restauración. A nota positiva que compensa esta caída das vendas nacionais venda a exportación medrou no 2013 un 1,4%, o que supón un volume de negocio de máis de 7.400 millóns de euros, aínda que esas exportacións están case monopolizadas polo brandy, a capar un 75%, con Filipinas, México e Estados Unidos como principais mercados. O presidente da Ruta do Viño Rías Baixas, Juan Gil de Araujo, recolleu este martes en Madrid a mención especial concedida polo xurado da Asociación Española de Cidades do Viño á campaña Rutas con Etiqueta. Con este premio, a Cebin recoñece a aposta da Ruta do Viño Rías Baixas por vertebrar o territorio a través da mellora continuada da oferta enoturística.
Tres Rías Baixas da adega Condes de Albarei foron destacados na edición deste ano do Challenge Internacional do Vin, que se celebrou en Francia. Trátase do Albariño Condes de Albarei 2012, que se fixo cunha medalla de prata, e o Rías Baixas en Xebre e Carballo Galego 2012, distinguidos con sendos bronces. Ademais, no caso do Carballo Galego, a prestixiosa guía Gourmets concedeulle 96 puntos, a máis alta nota de entre todos os viños da Deón Rías Baixas que cualificou, mentres que a guía La Semana Vitivinícola escolleu o Enrama 2010 como o mellor viño da denominación, tamén con 96 puntos. As breves, como sempre, marcan o punto final do noso programa. Deixámolo xa con informar de que a semana que ven. Ridomil Gold Combi, fungicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe incluso os crecementos posteriores. Ven en bolsas hidrosolubles e non hai que medir nin pesar. Es un producto de Singenta. Para máis información, diríxase aos nosos distribuidores ou a seu proveedor habitual. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Fertimón recomenda Antimildiu Triple, o fungicida antirresistencias pola súa triple acción: sistémica, penetrante e de contacto. Triple función: preventiva, curativa e erradicante. Triplemente útil, incluído en producción integrada con acción sobre a botritis e a escoriose. Antimildiu Triple, o fungicida con futuro. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. Cuando estamos solos. Cuando nos juntamos. Cuando gana nuestro equipo. Cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira.